¡Nunca más! ¡Nunca más! ¡Nunca más! ¡Nunca más! ¡Nunca más! ¡Nunca más! É o povo galego, non o aparello de xustiza do Estado español que en sí condea os responsables políticos, aqueles que nos mentiron, que nos enganaron, que se aproveitaron de nós, aqueles que volverían a facer o mesmo de se repetir en circunstancias similares. Nos condeámolos, non por vinganza, senón por xustiza. Ninguén nos vai poder pagar nunca o dano que nos fixeron, o sofrimento que padecimos, mas tampouco ninguén nos vai poder roubar nunca a imensa dignidade que para sempre vai ficar gravada na retina da memoria colectiva do povo galego. Porque agora Feijóo estáse laiando de que non hai cartos de indemnización. Pero como va a haber cartos de indemnización se foron eles os que desimputaron a clasificadora ABS? Por tanto, temos todo un proceso judicial de moi baixa calidade democrática que remata nunha sentenza infumable, nunha sentenza que provoca indignación en todos os galegos e galegas. Unha sentenza que provoca o desamparo do povo galego, o desamparo do seu mar, do seu litoral, dos seus mariñeiros, das súas mariscadoras, o desamparo de todos nós. Fomos ficando sós, o mar, o barco máis nós, e ficamos nós sós. Como di o canto de Manuel Antonio, nós sós, para gobernarmos o noso mar, a nosa terra, a nosa patria, o noso presente e o noso porvir. Non sós para que Galiza deixe de ser nación sen estado de seu, para que se cumpra a xustiza e nunca máis o mar que tanta vida ten e nos entrega volva a ser esa enorme marea negra que nos fire de inmensa dor o corazón. Non esquecemos, non a impunidade, mareas negras nunca máis. Nunca máis! Nunca máis! Nunca máis!